Chéguense a nosa festa, toda a Vila García, ao Festival do Estío, a cantar en boa compañía. Temos un gran debate, temos unha orquestra, cantar o seu prosqueleto, rodeados cunha crista. Eles son María Faltri e Jorge Juncal, un dos grupos que actuará dentro do Festival Estío co seu espectáculo Fantasía coas Palabras. Un libro moi ben fermoso no seu contexto artístico plástico, porque está feito por o ilustrador Xosé Tomás. Todos os textos están escritos por unha escritora madrileña que se chama Rosa Modrego e que nos adaptamos para traelos a Galicia porque pareceronnos unhas poesías fabulosas de corte clásico, pero ao mesmo tempo con uns textos moi modernos. Este festival infantil que organiza o Concello de Vilagarcía ten como obxectivo que os nenos e nenas do Concello, así como as súas familias, teñan actividades de lecer xusto despois de rematar as clases, o tempo que gozan do verán e da súa cidade. E a idea é celebrar o final das clases, cando os nenos xa xusto terminan, que esa mesma semana, empeza o período vacacional e darlle esa opción aos nenos de que teñan un fin de festa, que podan asistir a estas actuacións antes de que marchen tamén para os campamentos, porque sabemos que despois, máis adiante, igual xa están nos campamentos. A actuación de María e Jorge será o venres 30 de xuño ás 9 da noite, neste mesmo Xardín de Rabella, pero haberá máis días de espectáculos, o primeiro o domingo 25 de xuño. Un espectáculo que se chama Danza dos Paxaros, no que 6 paxaros xigantes percorrerán as rúas de Vilagarcía ambientando con música e acompañados de un ornitólogo que os vai guiando, acompañados de danza, a que irán facendo participar ao público co que se vayan atopando. A seguinte semana, o xoves 29, será o turno de Fantoches Bag no Parque Miguel Hernández ás 9 da noite. Dúas compañías consolidadas do escenario de títeres galego, con máis de 20 anos de trayectoria calquera das dúas. E por último, sábado día 1 de xullo, pechase o Festival Estío coas actuacións de Xarope Tulú e Mamá Cabra. Unha compañía do sur que está empezando a andar, pero xa levan 2 anos e que teñen, están tendo moi boa acollida tamén no público familiar. E pecharemos con Mamá Cabra, tamén un dos grupos de música infantil que leva máis anos sobre os escenarios, que comezou a facer música infantil en galego fai 15 anos. Este último espectáculo será na Praza de Galicia o sábado 1 ás 9 da noite. Todas as actuacións son de balde.